Artemar converteuse xa nunha das citas de referencia do verán no Barbanza. Esta feira mariñeira estáse a celebrar en Ribeira dende hoxe ata o domingo, cun amplo programa de actividades. As principais rúas do casco urbano tornarán o seu pasado mariñeiro co mercado artesanal, que se compón dun 100 de postos. Temos xa aproximadamente uns 100 postos que están repartidos polas rúas peonís basicamente do noso concello, Rúa Galicia, Rúa Rosalía de Castro, esta plaza do concello tamén onde xa empeza a cheirar a comida e a esta hora pois xa parece que se nos abre o apetito a todos, e tamén o que é a Praza da Porta do Sol, a Praza da Iglesia. Polo tanto, eu creo que é unha feria que se ven consolidando xa dende fai moitísimos anos e apostamos porque este ano pois volva a ser un recurso que volva a ser unha chamada de atención para todos aqueles que nos visitan e tamén para os povos veciños que queiran acercarse pois a disfrutar dun fin de semana de música, de ambiente, de artesanía e de mar, non? Haberá actividades de animación durante todas as xornadas, con contacontos, actuacións musicais, pasarrúas e espectáculos nocturnos. Espectáculos prácticamente durante todo o día, e esos contacontos que van a estar tamén para os rapaces pois pola mañán, polas tardes. Vai haber espectáculos musicais que van a ir pois dinamizando o que é todo o mercadillo polas rúas dun lado ao outro, que tamén esta tarde comenzará pois un dos pasarrúas principais e vai a rematar aquí nesta mesma praza pois xustamente antes de empezar ese pregón, e que tamén será pois unha maneira divertida de abrir esta feira. Vamos a contar tamén con gaitas, con música celta, con música propia de Galicia e polo tanto eu creo que o que queremos é que as rúas estén vivas, que haya vida e que haya ambiente na rúa. A feira inclúe tamén os concursos de decoración do comercio e da hostalería local, dous sectores moi implicados na celebración da Artemar dende os seus inicios.